Descubrir, interpretar e estimular a escrita de música contemporánea entre os compositores galegos. Este é o obxectivo de Galicia 21, un dúo de frauta e piano formado por Luis Soto e Diego García. Tocan a Habanera de Manuel Balboa, unha composición do finado autor coruñés escrita para frauta e piano no ano 85. O flautista Luis Soto e o pianista Diego García forman o proxecto Galicia 21, unha formación de cámara que quere estimular a música contemporánea galega dende a interpretación. Nós o que lles propoñemos a todos, os que xa están incluídos e a todos aqueles que se queren sumar, e a que escriban, ou que si teñen obras xa escritas, que non as presenten, nós as vamos tocar sempre. Seña, bo, malo, eso xa será o futuro, será o tempo, serán os propios alumnos de conservatorio, será o propio público quen decide se é bo ou non. Rosilio Groba foi o primeiro compositor galego que escribiu para flauta nos anos 80. Galicia 21 rescata o escaso repertorio de cámara para estes instrumentos e inclúe nos seus concertos estreas e novas composicións de músicos como Octavio Vázquez, Paulino Pereiro, Juan Vázquez ou Fernando Buide. Non hai unha escola de escritura, digamos, propiamente de que todos sexan galegos, cada un tivo a súa formación, cada un tivo os seus intereses e cada un inclinouse máis por un estilo ou por outro, non? Pero, bueno, o cal tamén fai unha diversidade que finalmente son os músicos e o público que fará a selección pouco a pouco. Na súa páxina web descarganse partituras. Aspiran a que Galicia conte cunha editora nacional e que a música contemporánea galega se escoite nas salas dos concertos e nas aulas dos conservatorios e escolas de música.